Os orzamentos de reactivación económica. Así definiu o seu alcalde de Pontevedra o proxecto de orzamentos de 2021. Os presupostos contarán cunha contía de 80 millóns de euros, pero coa incorporación dos remanentes, esta cifra ascenderá ata os 100 millóns. Imos a rondar neste orzamento do 2021 os 100 millóns de euros de investimento, que sería, pois, 3 veces como mínimo, se non 4, a inversión media dos últimos anos. Por lo tanto, é un esforzo moi grande e que é un esforzo que calculamos que vai xerar alrededor de 2.000 postos de traballo, non? A maior partida destes orzamentos será de gasto corrente, que ascende a 38 millóns de euros. Isto débese aos gastos derivados da COVID e a incorporación do Pazo da Cultura. Ademais, o capítulo de ingresos incrementanse en 1,3 millóns de euros, e todo a pesar de que o goberno local anunciou que congelará as tasas por 7º ano consecutivo. Por outra banda, os investimentos directos destinaránse case 13 millóns de euros. Temos confianza en que sirvan para reactivar a economía do Concello de Pontevedra. Estes presupostos chegan tras o acordo entre o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. Neste sentido, Tino Fernández quiso destacar a boa sintonía que existe entre as dúas forzas que forman o goberno e aproveitou tamén para poñer en valor o carácter social dos orzamentos. Unha proba de que este goberno está engrasado e funciona ben. Este goberno ten claro que nadie se vai a quedar atrás por culpa de este goberno. Este goberno está disposto a facer todos os esforzos necesarios para conseguir ese equilibrio social. E é un presuposto ambicioso no ámbito do benestar social, pero tamén anunciamos que, se ten que ser todavía máis ambicioso, o será, non? O que non se inclúe nestes orzamentos é a demanda máis repetida polos hostaleiros da cidade, a exención de tasas municipais. O noso compromiso foi escoitar as asociacións e os colectivos, tanto dos hostaleiros como de outro tipo. Se estánse chegando a acordos, teñen a súa plasmación no convenio, hai unha liña nos orzamentos, hai unha liña de actuación que é o Supera 21, que vai a recoller boa parte das demandas dos colectivos, e creo que a mellor noticia é que nos sentamos a falar e que conseguimos acercar posturas, non?